Ola a todos, imagino que vos pillo a todos xa reunidos para celebrar a noite máis familiar do ano. Nós tamén. Por iso queremos que nos fagades un sitiño aí no medio para pasarmos xuntos esta noite boa. Propoñémosvos, eso sí, que veñades conosco. Imos subir o Curuto dos Ancares, o lugar de Piornedo, para celebrar un Nadal desde a montaña e para a montaña. O que pasa que os da Lalá non viñamos solos. Trouxemos charangas, trouxemos gaiteiros, trouxemos mulleres de voces maravillosas. Así que imos entrar nunha postal de Navidad, imos abrir as pallozas, imos encender o lume, imos cantar, imos bailar, imos pedir o aguinaldo, imos tocar panxoliñas e imos bailar ritmos chegados desde o outro lado da montaña e mesmo do outro lado do mundo. Non imos ter esos así grandes escenarios, nin grandes focos, nin traxes de abelorios, nin imos cantar en inglés, nin van estar os Jonas Brothers, nin Shakira. Non, nós o que vos propoñemos é un Nadal diferente, noso, tan diferente que nós empezamos a noite boa pola mañá, con alboradas e pasarrúas, que vos parece? Sabemos como empezamos, o que non sabemos é como vai acabar isto, porque na familia da Lalá hai vos moito gaiteiro. O sexa que o dito, benvidos a unha noite boa en Piornedo. Que maneiriña de correr, pero vos deixastes atrás hasta o can ese que viña con nós. Bueno, cos anos que levamos tocando e as alboradas que temos que dar por lá, a verdade que temos que andar este ritmo, senón non chegamos máis, Digo, pois eu que se xa os coñecedes ben, estes van nin corre camiños. Que tal o Piornedo? Que vos pareceu así o que vistes hasta aquí? Moi bonito, esta é unha preciosidade. Mola vir pasar aquí. Estou pensando en vir para aquí a vivir. Oh, e te xa vas moi adiantado. Mira, de momento, quédanos moito programa por diante. Por que non botades un foguetiño? E mentre vos botades o foguetiño, tendes todo o Piornedo para tocar todo o que cairades. Pois así o faremos. Eu deixo, vos vai botar o foguete e ide tocando por aí que vou saludar uns amigos. Moi ben. Porque teño aquí a dous amigos, a unha amiga. Oh, Inés! Hola. A tocadora de pandeira máis riquiña e máis guapa de todo o Piornedo. Máis bella. Gracias, Lariña, que nos traes alegría ao pueblo. Canta alegría de vervos. Eu miro un gaiteiro desta comarca. Como vai? Moitas gracias. Veña, tú. Mira, e antes da noite boa viñan os gaiteiros a tocar os músicos ou algo? Bueno, na nosa crianza non viñan os gaiteiros, facíamolo de outra maneira. Ui, xa empeza Eduardo a falar. Espera que empece Eduardo a falar. Vamos para dentro con todo, para dentro, que aquí está chovendo. E vamos alá. A ver, Eduardo, que me viñes contando que non había música de gaiteiros como tiñamos hoxe, o día de noite boa, pero había outra música, non? Sí. Ou non cantabades, non tocabades? Cantábase, reuníanse os mozos, a familia, cantábase, celebrábase o día de Nadal,
Música, pois había unha pandeira ou unha lata do pimento ou cosas desas. E cantabades as mulleres tamén, non, Inés? Facíase baile e todo. Sí. Bueno, no, si armabades festas Con exactamente esa igual. música, sí. Como facíades boas festas, por eso viñamos hoxe hasta aquí, que tiña moitas ganas de vir, de volver á Palloza, e de oír cantar a Inés outra vez. O que pasa que aquí vai un frío que pela, non? Sí, habrá que facer o lume. Temos que facer o lume. Claro. Pero non temos leña. É a calefacción que tiñamos antes. Ai, amigo, e non se apagaba nunca. No, Nin de día, nin de noite. no. Ai, veo o jato. Como había algún intervalo que se apagaba, pero de seguida pues, se volvía a animar o lume, claro. Bueno, animábase con lume, animábase con cantigas tamén. Facemos unha cousa. Eu e o Mas Eduardo vamos ir buscar leña. Pero antes, Inés tennos que cantar unha cantiga para ir quecendo, non, Inés? A ver como sale. Tes a pandeira aí ao lado, que se che vexo. A ver como sale. Que nos vas cantar? Pois unha canción de Nochebuena que cantaba meu pai antes. Ah, que bonito. Pois veña, nada, cando queiras. Estamos te escoitando. Nada. Que ben cantas, Inés. Sí. Cal é o recordo máis bonito que tes dita Noite Boa? Aquí, celebrávela aquí, neste mesmo espacio. Cal é o recordo máis bonito? Bueno, antes non había champán, non había turrón, non había nada. Non había nin adornos de Nadal. Nada. Os adornos de que eran? Cóntelles. Con que se facían os adornos? Os adornos de nada. Con acebo, me contaba antes... Bueno, o acebo foi máis tarde, pero cando eu era nena Nada, non había nada. nin acebo. Nada. Acebo no monte había, pero non se traía. Entón, cal era a parte bonita da Noite Boa? Bueno, a parte bonita era que asaban as castañas no forno, que eran os dulces que había. Ese se cocía, facíase unha empanada con carne de cerdo, que eran as carnes que había. E eso. E despois íbamos ao baile, facíamos baile, pasábamoslo ben. Pois veña, imos facer todo eso hoxe, temos que bailar, temos que cantar, pero falta non solo imos buscar a leña. Pois ala, ide. Vas ti limpando aquí un pouco, E de Inés? logo trae a liñiña para... Que temos que limpar isto tamén? Sí. Quedas ti limpando Ala, imos sí, por leña? Sí, sí. Veña, pois veña, E deixamos de aquí. vos que... Espero que non tardemos, porque hai No. moito jaiteiro por aí, non sei eu se nos liaremos, Eduardo. Non sei eu se nos liaremos.
Madre, cuando voy a leñar, se me olvidan los ramales, no se me olvida una niña que tengo en los arrabales. Eu non conocín nin os reis, nin o Papá Noel, nin a ningún personaje desos, cando eu era neno. A miña irmá maior dicíame: te que deixa o galocho aí fora, para que os reis lle deixen os obsequios e tal, non sei que me iban deixar. A ver se me deixaban unha aixada ou un machadiño pequeno, que era co que xogábamos os nenos entonces. Eran os xoguetes que tiñamos. O mellor podíanche deixar algo co que se podera facer música, por exemplo? Claro, podíanme deixar unha gaitiña mellor que a que tiña. Ai, amigo. Con eso soñaba eu. Pero de aí non pasaba, de sonos non pasaba. Non che pareceu oír como uns ruidos raros? Parece que soa música. Sí, a que che soa? Como unha zambomba ou algo así? Algo así, sí. Sabes que hai un... Algo así, como hueco, sí, soa algo de Creo que hai un eso. instrumento galego que se chama berrona, que é parecido á zambomba, e creo que hai alguén que o está tocando dentro. Imos mirar que Pois, home, claro, ¿Sí? Eu sempre que sea música, se o que queira, donde sea. Tendes curiosidade? Quero vela. Tendes curiosidade? Pois veña, entramos na palloza a ver quen está. Vimolles a saludar, tamén vimos a cantar, costumbres que se celebran en Reyes e Navidad. Era entre dos romeiros a cumplir la romería. Un deles era Xosé, outro a Virxe María. Esta é a mellor sorpresa de todas, encontrarme a Javier Blanco en biquiño nunha palloza no Piornedo. Que estabas facendo? Que estás tocando? Estou tocando con unha berrona. Unha perrona. Isto parece unha zambomba. Bueno, no, é da mesma familia. Vale. Sí que é un instrumento que consegue o sonido por medio da fricción, igual que a zambomba. Pero coido que é máis antigo isto. De feito, é feita con un tronco oco. Ai, sí, non ten nada. Entón, como fai o sonido? Pues Por estabas medio da botando fricción. auga. Boto auga na man e na cano. E logo por medio da fricción. O sea que é máis antigo que a zambomba. Posiblemente. Posiblemente, me lo deixarei. Non vai ser que nos vexan por aí os casteláns e nos digan oi, de eso nada. O que estabas cantando que era? É un canto de Nadal. Sí, unha Navidad, lle chamamos na nosa zona, a zona do mar, as Navidás. E as Navidades son as que se cantan o día de Noiteboa, como hoxe. O día de Noiteboa. E cales son os outros cantos que se cantan no Nadal, a parte das Navidades? Se cantan os reis e os manueles. E que diferencia hai? Bueno, as Navidades e os reis se cantan, as canta un bando, e a disposición é en coro. Un bando que é un grupo de persoas organizadas? Sí, organizadas, co seu director, e cantan en coro. E os manueles tamén se cantan en coro, pero normalmente desorganizado. É dicir, a organización é basicamente familiar, o mellor unha familia. E o cantan a noite bella, dado que o 1 de xaneiro día San Manuel. O sea que é unha felicitación o canto dos manueles. Ai, cantasme un. Sí. Sí, porque xo non é o día dos manueles, pero pronto, así xa vimos adiantando. Abre a porta, Manuel, e non veñas enfadado.
Queremos felicitarte, que vivamos outro ano. Abre a porta, Manuel, encéndenos o candil, que anque non pagues as copas, danos viño do barril. E si tampouco tes viño, outra cousa imos falar. Arríanos as banquetas, que nos queremos sentar. Si cantamos mal, perdona, pois non sabemos millor. Miranos pa nosas pintas, aínda pudo ser peor. Manuel querido, Manuel amado, andas al lado, venos abrir. Que si as copas pagues non pagues, nosos Manueles sabemos de ir. Ai, que bonito. E os Manueles convidaríante algo cando ibas a cantar eso, supoño. Claro. Despois de ir a cantar a casa. Non teño máis remedio que abrir a porta e ofrecer todo o que teño. Digo, para Xavier Blanco, unha palloza debe ser como un parque temático. Porque o que lle gusta a él cantar con todo, porque tocas de todo. Non? Antes facíase música con calquera cousa. Sí. O que denominamos A ver, deixa que eu aguanto. agora Poño por aquí. como instrumentos pobres, que Sí. son todos os instrumentos relacionados sobre todo coas labouras, os oficios, os instrumentos cotidianos, os útiles. E, bueno, sabes que esta palloza está é un puro museo. A pouco Chea que deles. nos movamos atopamos un instrumento. Elixe un. Calquera. A ver, Estas tocas mismo. estas tocas? Vas Sí. a tocar algo con as tocas? Si queres, sí. E que nos vas a tocar? Bueno, pues vou a tocarvos unha peza que ten moito que ver coa montaña. É unha historia de cordel. Ajá. Era unha historia que se cantaba tamén nesta época, polos nadais, ou que? Sí, tamén, porque as historias tamén, aparte de vendelas nas feiras, e bueno, eran o marco, indudablemente, ideal para as historias de cordel. As historias de cordel, perdón, eran as que cantaban os cegos. Non só os cegos. Non só os cegos, non Sí, só os cegos. eran as historias que trataban un pouco os sucesos, os casos, etcétera, todo o que pasaba, e as vendían. Era literatura popular. E, como decíamos, tamén a Navidad, o Nadal, era un espacio importante para a venta destas coplas e destas historias. Ajá. Bueno, pues nada, deixémonos invadir polo espírito navideño. Felisa foi a montaña e botou 21 días. As patatas que la trouxo Antonio Benas comía. Cortadiñas con cebola, con garbanzos ou sudías. No fornou en caldeirada, no caldo que ben sabía. Ai, Felisa, muller miña, o ruído que escoitaches a noitiña. Era berra do a touriña, que che andaban as patatas na cortiña. Por jabar tanto as patatas na taberna cada día, os mozos da Costa Bella foron ver onde as tiñas. Calabo e Calabecerra, ponte quieta, Bacuriña. Non vimos apologando, queremos as patatiñas. Ai, Felisa, muller miña, o ruído que escoitaches a noitiña. Era berra do a touriña, que che andaban as patatas na cortiña. Por saber dos malhechores chamaches a policía. Non se preocupe, señora, faremos unha batida.
Empezaron polos bares, seguiron polas cantinas. 14 kilos de mondas, 20 barrigas mantidas. Mira canto público tes, É que con Javier nunca deixamos de aprender, sempre estamos igual. Mira, con este público que vas a facer? Vais a dar un concerto aquí? Vais a dar un concerto a esta xente toda? Non habría problema. Non habería problema. Eu teño un problema, que teño que marchar, que teño que ir a buscar a Justo do Rego, que debe andar tocando por aí adiante polo Piornedo. Non terás un paraguas, non? Estaba chovendo. Sí, teño un paraguas aquí vello. É un pouco vello, pero non sei se serve. Bueno, pois préstasmo pa... Sí, sí. Mira cousa, cos paraguas non se fai música, non? Porque dis que faz música con todo con paraguas, non? Sí, con paraguas tamén. Anda xa. Sí? Bueno, si queres velo, Vale botar unha peza con paraguas? A ver. Va, veña. Que iso quero velo eu, Que nos vas cantar? calquer cousa. Calquer cousa, vale. Bo título. Xa non te quero, xa teño dito que quero a outro máis salado e máis bonito. Ajá. Xa non te quero, xa está falado que quero a outro máis bonito e máis salado. O cura vendeu, vendeu, o cura vendeu, vendeu, non tiña máis que vender. Ajá. Vende o rabo da burra, vende o rabo da burra, borrachón para beber. Xa non te quero, xa teño dito que quero a outro máis salado e máis bonito. Ajá. Xa non te quero, xa está falado que quero a outro máis bonito e máis salado. Ajá. Eu sí que quero. Vou buscar a Justo. Vou no buscar a beso a topo na cociña. Ajá. Andábate buscando Justo do Reo. Pois aquí estamos. E dixo, onde vai a estar Justo? Onde vai a estar? Na cociña. Onde vai a estar Justo? Onde va sempre. O que pasa que Justo cambiou a súa cociña de Pacios, da montaña da Fonsagrada, pola cociña de María na montaña de Piornedo. Mira ti que cousas, María? Trexemos o jeiteiro á cociña, Moi ben. Bueno, é que eu levo moitos anos ali sin moverme daquela cociña, nem que mirar outra vez era distinta. Efectivamente, cambiar Claro. de cociña sempre está ben. Claro. Vos celebrabades, imagino, día de noite boa na cociña, xa estabades sempre ali. Sempre, a cociña era o sitio, era o salón de baile, era o comedor, e era a cociña, era todo. A cociña ali era o todo. Cantos vos xuntabades? Ui, Nadal. depende. O día de noite boa normalmente non moitos, porque eran máis que a familia, os da casa, se fora por carnaval ou por ano vello, por eso sí, un 100, pero... O día de noite boa non pasaban músicos, nin cegos, nin curas, nin toda esa xente que pasaba por tua casa habitualmente. No. O día de noite boa era máis ben comida familiar, a noite... E o menú, Justo? O menú normalmente era un pito daqueles que guardaba a abuela no corral e por ali, pois tiña un pito sempre bon para cenar, e unhas patacas que eran chamaba patacas redondas, asadas na salsa Facías do así pito. amarillas? Aí está. E aquilo era unha cena boa. Isto xa era un cenón, con postre. Sí, pero despois facía ela, sempre facía algún postre dos caseiros, ou un roscón, ou un flan, ou cousas así.
Despois viño o meu pai, de Fonsagrada, sempre traía algo de turrón. Igual collía nos bolsos, que non traía un carro, pero bueno, traía para probarlo. Ajá. Bueno, eso é o que pasaba na montaña da Fonsagrada. Este. E na montaña de Piornedo, que se cenaba, María? Que cenaba? Porque ti veches na Palloza, viviches na Palloza durante anos. Que cenabades nunha Palloza? O galo criábamos na casa, con cachelos, e despois de postre había o torrón, facíase tamén roscón, cousas. E cantas vos así, podíades na xuntar casa. na Palloza? Bueno, nos antes, cando eu vivía, moitos non éramos. Éramos 5 ou 6. E había música na cociña de Palloza? Non, non había nada. Non había música, Non había porque nada. era na cociña que estás Non ahora. había Ti sabes a tropa? música, nin televisión. Non había Non había nada. nada. Mira, María, ti sabes a tropa que hai aquí hoxe para cenar? Ai, pois non sei. Están as potas ao lume. Que nos vas facer de cenar? Noite boa, a ver, menú. Bueno, por día da noite boa, imos facer unha sopa de pescado, despois uns langostinos, e detrás polo, con patacas fritas. Polo da casa. Polo da casa, eso. E de postre? E de postre, pois facemos un hummus de limón, ou unha tarta de piña, ou de queixo, depende. Guau, María, pa tantos. Cousas Justo, ti temos desas. que tocar despois na Palloza. Bueno, Imos tocar a Palloza. Quitamos toda a cociña, levamos a Palloza, moi vale? ben, bueno, pues eu como de cociña, gracias a Dios, levo moitos anos ao redor da cociña casa, sempre. Pois a Justo vémolo despois, a María vémolo despois, e agora imos a busca dos galos de Antioquía. Bueno, pues vamos Mandarán, vamos os mandarán. a ver si pelamos un que nos valga para a noite. O mellor vale, nos para cenar. Son voltas que o mundo dá. Son voltas, xa é noite de Navidad. Son voltas que o mundo dá. Son voltas, xa é noite de Navidad. Cantas voltiñas me fixestes dar, jalos. Estaba ali na cociña, ca cociñeira, e con Justo do Rego dixeronme que ven aí os galos que van a cantar un aguinaldo. Hai que cantalo fora, Juan. Pero fora fai muchísimo frío, Pilar, sabes? Pero que esperabas no Piornedo, a ver? É que no Piornedo que iba a ser un Nadal señor Jalo de Antioquía, non no alto do Piornedo, senón non sería nada. Vos enteraste os estes, alá vamos. Alá vamos todos. E que queredes de aguinaldo? Pues de aguinaldo, pues como mínimo a cea. Que menos. Ui, non sei eu, porque eu acabo de estar na cociña, non sei se verá para todos. De momento Pero un licor bueno. café?
Perfecto. Veña, contame de paso si é certo que alá por... Colle, en Licor Café, colle. Que por Xinzo cantabas os aguinaldos ou non? Sí, antigamente cantábanse, e, bueno, foise perdendo un pouquiño. Antes tamén se andaba moito máis polos bares, cantábanse nos bares, logo no Nadal. E agora vai se recuperando un pouquiño cos rapaces do cole que van, bueno, cantando os villancicos e tal. E nós, pois, intentando todos os anos, pois, botarlle unhas pezas para que se vaya recuperando. Os jalos salides polo Nadal ou non? Sí, sempre salimos, sempre nos juntamos para cantar unhas peciñas. Dixéronme, atención, que pasaches 21 días sin falar? Non disimule que te vin cantar. Pois, non cantei, ves que non teño micro, son o único que non ten micro. Estou bebendo auga. Está reformado, sei que Licor Café nada? Non. Pero non panche que os paus. No, despois doulle algo de grasa para que non caiga. Ah, bueno, brindamos, jalos. Bueno, pues Pola dura vida dos jaiteiros, por exemplo. E polo Nadal logo. Polo Nadal. Un poquinho, Luis. ¡Ah! ¡Tramposo! Pas cordas. Pas do bombo ou pas vocais? Pas vocais. Ya temos un problema, Eduardo? Sí. Que viñamos todos guapos a buscar a leña, tío. Vamos a acabar bueno, un desastre. Si os nosos criados non tuveron na leña, temos que vir nosotros a por ela. Mira, agora só temos que vir a buscala. Aquí que antes había que ir buscala ao monte, cortar... E agora témola na casa. Mi madriña, eso sí, a leña facías un volume o día de noite boa, non? Sí. Así. Amanados, levamos amanados. Sí. Veo che pasando. Facíamos un volume o día de noite boa, sí. Porque na palloza non podía faltar calor. No, calor de persoas. Eso era a base principal para pasar a noite boa, porque se había frío, había bastante fora. Dentro tiñamos que ter un bon lume. Bueno, lume, dábase calor con lume, dábase calor cas persoas e dábase calor cos animais. Esta noite animais non temos. Bueno, algunha que outra mula o mellor hai, pero nada máis. O que si temos é persoas e mulleres que cantan. Temos a un grupo de mulleres que son as pola vila. Temos o gaiteiro José de Gregorio. Temos os jalos, os faíscas, os terribles cantando polo Piornedo adiante. Temos a Javier Blanco, temos a Justo do Rego. Temos un montón de cousas que ainda temos que ver despois da publicidade. Pero antes... Querido Eduardo, cántame ou contame esa poesía que sabes sobre a leña. Como é? Que me decías?
Cando quero ir a leña, sempre perdo a biorta, porque pensando nunha moza que anda por aí pola horta. Dime, querida Pilar, dime toda a verdad, donde queres ir a leña, que eu quero che ir a axudar. Non cho digo, queridiño, non che digo a verdad, que ti eres como demo e podémoslo estragar. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. Vamos a buscar la leña para cantar o Nadal. Vai nos berrar, Inés, que tardamos moito en coller a leña. Delilah, what's it like in New York City? I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can shine as bright as you. Citroën C4 Picasso o Visio Espace. Chega o Nadal galego e chegan os... Garaxes discoteca. Chegan os... Instrumentos customizados. As festas que duran o dobre. As resacas que duran a metade. E os calciños os que só lles falta falar. Chegan as festas... En Casiña! Sexamos felices! Disfrutemos das nosas festas. ¡Vivamos como galegos! Cuando sientas el pecho así de congestionado, confía en el nuevo Iniston Mucus. Con un solo sobre al día, Iniston Mucus te ayuda a expulsar fácilmente el exceso de moco que causa la congestión en gripes y resfriados. Vence al moco con Iniston Mucus. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. No me podía creer que fuera a resfriarme justo ese día. No me podía creer que le tuviera que decir que no podíamos coger el tren y escaparnos juntos. Que tuviera que quedarme en casa con mi vestido nuevo. Y como no me lo podía creer, no me lo creí. Frenadol PS frena eficazmente los síntomas de la gripe y del resfriado. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Personalidade, carácter, xuventude, expresión, independencia, estilo. En Galicia hai tantas xoias que regalar. Elixe a que queiras. ¿Durezas y talones agrietados? Con Neutrógena, pies visiblemente hidratados, sin durezas ni grietas en 3 días. Ultra suaves. Adiós durezas y grietas con Neutrógena. Sabemos que dejar de fumar no es fácil. Nicoret y tu fuerza de voluntad te ayudan a lograrlo, liberando una dosis controlada de nicotina de uso terapéutico que se absorbe en la boca y llega al cerebro disminuyendo las ganas de fumar. Conseguido. Nicoret, ayuda eficaz para dejar de fumar. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Ten novo disco, pero o mesmo talento que hai 50 anos. A rumba catalá apropiase do escenario de Luar da man de Peret. E dous grupos de voces privilexiadas que practican xéneros tan dispares como admirados. O Consorcio e Malvela. Este venres celebra o Día de Nadal con Xosé Ramón Galloso e Beatriz Manjón no Luar. De los niños y de la cena me encargo yo. Tú aquí tranquilita. Qué majo. ¿Qué más quieres? ¿Chocolate? ¿Algo más? ¿Podías acompañar a tu mamá a su clase de baile? Vale. Frenadol Complex frena eficazmente los síntomas de la gripe y el resfriado. Si quieres, lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Unos minutos para la visita. Micralax es un microenema de acción directa, higiénico y rápido contra el estreñimiento ocasional. Micralax. Lea las instrucciones de este medicamento y consulta al farmacéutico.
Mirarse las arrugas no soluciona el problema. Hay que atacarlas desde dentro. Nuevo Rock Wrinkle Correction. Combate las 3 causas principales de las arrugas. Sus activos penetran bajo la superficie para combatirlas desde su origen. Duplica el metabolismo celular. Aumenta la producción de elastina un 30% y de colágeno un 95%. Resultado, las arrugas disminuyen por dentro y por fuera. Nuevo Rock Wrinkle Correction. Combate las arrugas desde su origen. Rock, promesas cumplidas. Rectoral de Amandi, un soplo divino. Rectoral de Amandi les desea felices fiestas. Boss Orange, the new fragrance. Wear it with passion. Euphoria, Calvin Klein. Historias efervescentes. ¡Macarena! ¿Tú dónde tienes el oído? Eso ha sido un estornudo, ¿no? Chicos, me toca entrar en acción. ¡Allá voy! Llega el único efervescente con paracetamol para frenar los síntomas de la gripe y del resfriado. Frenadol comprimidos efervescentes. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Chega o Nadal galego e chegan os... Garaxes discoteca. Chegan os... Instrumentos customizados. As festas que duran o dobre. As resacas que duran a metade. E os calciños os que só lles falta falar. Chegan as festas... En Casilla! Sexamos felices! Disfrutemos das nosas festas. ¡Vivamos como galegos!
Ui, que serias me están estas televisiones, Dios mío. Taca, tan serias. Están así todas serias, como tocan? Que pasa, Isolina? Xa non chega con... Relaxación. É duro isto de ser a nova xeración das tocadoras de pandeiro dos Ancares, É duro. Unha responsabilidade, Lola. Sí, porque non somos as transmisoras do coñecemento da pandeira, entonces, imagínate. Transmisoras, 3 transmisoras. É difícil manter esta tradición aquí nos Ancares, saber que temos que facer. Claro que non hai xente nova, non hai xente que se queira sumar ao grupo. Facemos un chamamento a ver se hai alguén que nos queira vir aquí unirse á Pola Vila. Pois iso, hai unha Pola Vila aquí en Piornedo que necesita mulleres. Homes, nos igual. Bueno, en todo caso, Carmen, pertencedes a esa xeración que foi a que empezou a abandonar Piornedo. Ti sigues vivindo aquí, Lola sigue vivindo aquí, Isolina xa non vive aquí, ben, moi a miúdo, polo Nadal, como turrón, polo verán e os fines de semana, pero sí que pertencedes a esa xeración que empezou a marchar de Piornedo, non, Isolina? Sí, foi polos anos 70, 80 que empezou a irse todo o mundo. E claro, agora non se está indo moita xente, ou bueno, antes marchaban máis lonxe a Barcelona, agora marchan o mellor a Lugo, pero claro, agora é que xa non queda quen marchar. Xa se foron todos xuntos. E os nadais de cando estabades máis xente aquí, Carmen, eran distintos aos de agora? Sí, había moita xente máis ambiente, moito mellor. Sí, que lle pedimos aos reis, Lola? É xente e festa. Pedimoslle xente a festa, será por xente e por festas, e viñamos todos do Lolaxo cunha regua tremenda. Pero marchades, xente que se quede aquí. Bueno, pero disfrutamentos estamos, muller. Te viches cantos gaiteiros, cantos mozos, cantas mozas treixemos. Imos a ver se encontramos algúns? Vamos. Porque poden ser os jalos, poden ser os faíscas, poden ser os terribles, pode ser vos a tía Inés, que lle dixen hai unha hora que iba a chegar Caliña e ainda non cheguei, que me vai matar. Vamos alá. Mira, e esta de madeira de que é? Esta verde, que pesa, Este é piorno, parece piorno. Ah, e o piornedo que vende, que había moitos piornos. Supoño que sí, que é un apelativo porque había moitos piornales, piorno, piornedo. Pasa adiante que se nos peja Inés, por chegar tarde que che peja ti primeiro. Inés, non nos berras, xa que tardamos moito. Moito tardastes. Que é o que faces por aí? Eduardo, que andamos facendo por aí? Que hai música, hai gaiteiros, hai xente que canta. Mira, non hai que perdonar. Cando un mozo e unha moza, perdón por la expresión, a ver que vai contar. Cando un home e unha muller se xuntan por aí de contos, pásache o tempo de seguida. Pero non será o caso vosso, ou? Por que non, home? Vamos cantando por aí, que ímos a contar? Sempre hai de que falar. Mira, Inés, que facían os homes do día de noite boa mentre as mulleres cociñabades? Mirando. Ai, mira que listo. Claro. Que cociñabades? Porque aparte do lume, entrabades en calor, que aquí hai un fume que apenas se dá respirado, entrabades en calor con outras cosas como as sopas de cabalo cansado facíades. Sí. De cabalo ou de burro? E que era cabalo. Burro non había. E como se facían? Con viño, azúcar e pan. Ollalo pan aí. Ide preparando viño, azúcar e pan. Nós ímos preparar e comémolas despois. Sí. E mentras, imos ir á taberna, porque hai dous homes ali que se están preparando para cantar tonada asturiana, que tamén é algo típico de Nadal, non? Sí, sí. É moi típico daqui, en serio. Pois están José e Manuel esperándonos alá na cantina, alá abaixo. Imos a velos. Pois venimos a velos, que é fantástico. Venga. O lume non lle pasará nada, non? No. Non se nos afumarán os chouritos. Mo
y a la región no me pongo ni a la ventana que quiero dormir el sueño de la Impresionante, impresionante. José, os veo por aquí. José estaba aquí tomando licor café, pero incorporámoslo porque José tamén canta tonadas. Impresionante, Manuel. Esto, así, sacámoslo así, de feira en feira. Como de feira en feira? Ti de quen aprendeches a cantar tonada? Bueno, andando por aí nas feiras, nas festas, por aí, un monte. Pero de quen aprendeches? De teu pai, non sei, de teu avó? No, entre os cruces asturianos, os galegos que estamos aí na raia, cantamos, pois, esas, como estas outras, salennos así, imos mezclando todo aquí. Mira, pero hai que ter peito, para cantar eso. Bueno, hai outras que son peores, e outras mellores, hai de todos os estilos. José, ti de quen aprendeches? Eu xa me ven de Irdecio. Venche de onde? Hombre, cantaba meu abuelo, meu pai, toda a familia xa cantadores. O sea que ti desde pequeno levas oindo tonada asturiana? Efectivamente. E como é iso que influiu tanto a tonada asturiana vindo de Asturias aquí nos Ancares? Bueno, porque aquí nos Ancares aquí hai moi bons cantadores. Aquí, pola auga, que hai unha auga moi buena que bueno, sale unha voz, pero... E o frío que cerra o poro, non me digas máis. Pois nada, encantados. Cantas nos ti unha? Sí. Sí? Manuel, deixamos de cantar ahora. Juanjo, un placer, como sempre, tente con nós, Non íbamos ter unha noite boa sin Juanjo, non? Que iba a ser do lado de noite boa sin Juanjo, por Dios. Manuel, deixamos que canten eles? Pois ala, vente comigo, que imos ver. Vámoslo a ver, se botamos aí con unha tonada asturiana, a ver como nos sale. ¡Viva Piornedo! Impresionante. Estes eran os ritmos que chegaban do outro lado da montaña, de Asturias, de León, da tonada asturiana, pero había outros ritmos que chegaban de moito máis lonxe, do outro lado do océano, de América. Había moitos grupos aquí que o que facían era, bueno, pues copiar aqueles ritmos que chegaban cos emigrantes que iban e que viñan, ou que os copiaban a través das músicas que chegaban pola radio e que incorporaban ao seu repertorio. Músicos e grupos como aqueles terribles de Donas, Manolo? Ya lo creo. Terribles de Donas xa viñan de os ritmos de alá, viñen porque meu pai emigrou alá. Emigrou a Uruguai e de aí, pois, cando veu de novo, truxo uns ritmos ali, moi caribeños. A que soa o Caribe? Está como na caixa, a que soa?
Este é o rimo caribeño. Ai. Pero bueno, que se incorporou e rimos aquí, rimos gallegos, rimos portugueses, se les colleron de todo un pouco e xuntaron a música que xuntaron, que nós agora estamos volvendo a interpretar e volvendo a sacar ao día. E polo Nadal estaban na casa ou andaban por aí? Ai, o Nadal entre nós, os terribles, tiñamos a costumbre de pequeno, me acordo eu, que iban de casa en casa, verdad? A familia, xuntábanos e íbamos polas casas para celebrar o Nadal. E entón aí tocábamos, aquilo de turrón e iso nada, uns fijiños, unhas uvas, un viño quente, e vai que chuta. E xa tomamos bastante, aí xa celebrábamos o Nadal por aí, Mira, de Donas aquí a Piornedo... Cuidado, vaya tirada, Pois tocácenos algo, non? Xa que viñestes... A ver, animámonos ou non? Pero tendes que ademais presentarvos, Temos que presentarnos. Como é isto do que cantabades? Que dirán? Que dirán, que dirán, que dirán, que dirán, que dirán por aí. Que dirán, que dirán, que dirán, os terribles estamos aquí. Que dirán, que dirán, que dirán, que dirán, que dirán por aí. Que dirán, que dirán, que dirán, los terribles estamos aquí. Viñamos da cantina porque estaban ali tocando os terribles con eses aires americanos. Aqueles aires que cando se movían levaban e traían barcos cargados de migrantes que un día tiñan que marchar de aquí. Moitos non querían, ningún quería, e todos soñaban con volver. En cambio, José de Gregorio tocoulle quedar. Verdad que sí, José? Pues sí, señor. E ti soñabas con ir? De acuerdo. ¿Sí? Sí, sí. Os teus irmáns están todos en Bos Aires. Sí, sí, sí. Menos dos irmáns que temos aquí en España. A ti quedaches cuidando a tu irmá, a teus pais? Eso mismo. Quedaches con tu abuela, con tu nai? Sí, abuela, yo abuelo. Abuela María, mamá Elvira, que cantaban polo Nadal. Bueno, dicían que cantaban, non sei. Elas cantaban, tiñas oído cantar moito ala. Cántame unha das que cantara a tua aboa por Nadal. Cantas, non? Que teño pouca gracia agora. Que ten pouca gracia, que es? Aquela bella zarapallosa de un leite na conca de xosa.
E a cuchara e a furada, todo era unha zarapallada. Eso cantaba a boa María cando vivíades nunha palloza. Sí, na palloza, sí. Pero a palloza da Lobo era parecida a esta ou non? Era moito máis pequena. Moito máis pequena. Mas era parecido casi. Tiña tamén así o teito de palla. Sí, todo de palla. E convivían os animais, coas persoas, con todo. Ou seja, que pasar esta noite boa nunha palloza para ti... Había que pasarle, sí, non había outras viviendas. Como eran aquelas noite boas? Cando ti eras rapaz? As noites boas, xuntámonos e coas entre os veciños todos os que éramos. Ai, sí. E asábamos as castañas. E despois facían algo de diferente, as amas da casa. E así pasábamos a noite. Que facían, un postre ou algo? Sí. E despois xuntabas a mocedade e empezábamos a tocar a gaita. A gaita sempre? Sí. E empezábamos todo o baile e hasta as 3 ou as 4 da mañá. En aquelas montañas asturianas, porque a Lagoa está en Asturias, tocaban os gaiteiros asturianos, pero con aires galegos, porque tocaba despezas galegas tamén. Algo todo como quen diga galego. Mira, como se vivía unha noite boa cando tes os teus irmáns fora? Bueno, xa había que se acostumbrar. O primeiro non, cando marcharon cambiaba moito, porque claro, era moita cousa. Pero despois xa había que se facer. E había que ir, como todas as cousas. Vos botabadelos moito de menos, pero estou segura que eles a ti tamén. Entonces podíamos facer unha cousa, José. Podíalle tocar unha peza para os teus irmáns. Como se chaman teus irmáns? Un Manolo. E o outro? Maruja. Manolo e Maruja, que están en Bos Aires. E, bueno, por suposto, para todos aqueles que nos vedes desde donde queira que esteades, da igual. Para todos vos, vai esta peza, esta carta sonora que vos manda José de Gregorio desde o Piornedo nunha noite de noite boa, vale? Un bico, que eu quero yo moito. Non, por certo, muller. Venga, tócanos esa peciña, vale? Non cho nego. Ai, hombre. Vimos de José de Gregorio, que é un home que a min pode, me sinto moitísimo. E agora estamos esperando aquí dúas mozas fermosas. Xa vos dicía ao principio do programa que non tiñamos aos Jonas Brothers, nin a Shakira, pero temos a estas raíñas magas que son Inés e Cecilia, ou non? Sí. Temos algo que empezar a eles. Mozas non viejas. Eso. Dúas mulleres fermosas. Fomos mozas. Vos tocabades a pandeira en Noite Boa, pero tamén o tocabades noutras ocasións, por exemplo, nas bodas, non? Tocabas a pandeira. E non nos podedes tocar unha peciña, un canto de boda ou algo así? Allí en el hall la boda los estamos esperando y si somos de su agrado los vamos acompañando y si somos de su agrado los vamos acompañando. Allí en el hall la boda todos vestidos de negro menos la señora novia que viene de terciopelo, menos la señora novia que viene de terciopelo. Trátala bien, caballero, que bien la puedes tratar. Cogiste la mejor boca que había en este lugar. Cogiste la mejor boca que había en este lugar.
Hoxe é día de noite boa. Estamos a punto de cenar, pero podemos tomar un aperitivo, non? Claro. Eduardo. Por supuesto. Ti antes falaches das sopas de cabalo cansado, que aquí eran cabalo, así que imos repartir tazas, toma. Cecilia, venga, va. Me beberé o viño que nunca ve. Ai, Cecilia, que ti nunca bebes nada. Veña, bueno, que me estou a fumar. Inés. Gracias. Eduardo. E aquí como facedes? Mollamos o pan? Sí, Pois veña. un pouquín de pan. Un pouquinho de pan. Este eran os postres que había antes. Para as dúas. Vale, este para nos colle. Ah, eso sí. O micro Non hai mellor aperitivo, xa vedes. Os homes, sí. Ahora poñémolo, pero se antes necesitábamos as dúas maus para partir o pan, pois poñemos aí que o soporte era aí. Perfecto, vale. Temos de todo isto. Dicíamos que falta un anaquiño para cenar. É que os homes siguen cantando na taberna e nós imos aproveitar para tomar un aperitivo da cena, unhas sopiñas de cabalo cansado. Ir á cantina a cantar, ir á cantina, que están ali os terribles. Nos probamos. Probamos, vale. Veña. Vamos a ver. Vamos a probar. Pasa soporto. Con esta sopa. Eu ahora entendo de cabalo cansado, Pasa soporto con elas. Con pan e viño andas de camiño. Sonia Lebedinsky, necesitamos que co túa voz nos achegues, non sei, o espírito navideño. Ti crees no espírito navideño, non?
Eu creo no meu espírito navideño. Creo que o Nadal de hoxe en día perdeu moita da esencia que os nosos avós vivían. Hoxe convertiuse máis nunha actividade quizás máis comercial que familiar. Entón eu sí que boto de menos esa familiaridade que había nas familias de antano. E a sensación de entrar nunha palloza? Non imaginabas ti pasar a noite nunha palloza? Isto é impresionante. A verdade é que cando eu era moi pequena, os meus pais trouxeronme precisamente aquí ao Piornedo e agora pois estou revivindo nesta noite tan máxica pola data tan sinalada pois esa maxia daquela época na que por primeira vez pisei unha palloza. Estou revivindo pois esa emoción daqueles momentos e a verdade é que é un lugar increíble e maravilloso e que pois remove un poquinho o sentimento. É como entrar nun portal de Belén, verdad? Efectivamente. Nunha desas casiñas. Aquí este ambiente tan bueno, pois cántanos algo de Nadal, algo bonito. Bueno, pois vamos cantar un canto de Nadal que eu aprendín xa hai algúns anos, eu escoitei as ben queridas Leilía, e pareceume un cantar de Nadal dos que removen ese sentimento do que falábamos. E no portal de Belén rapaciños sei que entraron e o neno recén nacido os pañais lle roubaron, que gloria, gloria damoslle ao ceo, que gloria, gloria tamén o neno. E no portal de Belén fan o lume os pastores para dar calor ao neno que naceu entre as flores, que gloria, gloria damoslle ao ceo, que gloria, gloria tamén o neno. E no portal de Belén hai un home que fai gracias cunha putiña na man, convidando a rapazas, que gloria, gloria damoslle ao ceo, que gloria, gloria tamén o neno. E no portal de Belén hai un home sen cabeza cun sombreiro na man, facendo a reverencia, que gloria, gloria damoslle ao ceo, que gloria, gloria tamén o neno. Sabes que a cociñera xa manda berrando? Aí sí. Sí, porque xa é tardísimo pasear, está todo o mundo ceando, menos nós. Así que tocádenos a última, non? Pois tocamos a última, que nós tamén temos algo de fame. Momentillo. Un momentillo. Que pasou que chegou un jalo? Aquí tamén vamos tocarnos a última. Se tocan eles, tamén o tocamos nós. Levamos todo o día tocando como a vos. E solo nos deron unha copiña de licor café. E caeron xas baquetas xa. Así que, aínda non, porque solo nos deron unha. Nós tamén queremos cenar, así que ponlle debos de acordo. Un momento, meus amigos. Nós tamén queremos cenar, que tamén echamos aquí bastante tarde ca neblina que hai, que nos costou moito chegar aquí. E tamén queremos marchar, e tamén queremos cenar, e queremos con Nadal do Piornedo que sea guai. E para ser guai ten que ser con todos. Non quedar atrás. Manolo, xa. Dime. Xa, Manolo, colle guarda no cabelo. Non, porque senón é que me cabreo tamén, Manolo, que facemos? Que eu non falei ca cociñeira, eu non sei que vai pasar aquí. Quen toca? A ver. Todos, vamos a tocar, todos. Si, arranxámoslo todos, veña. Pero que non quede atrás un terribles, Todos xuntos. Os jalos, veis que pero os terribles tamén ten que estar. Todos. Cuidadín. Adiante. Adiante, pois. Tocades todos, eu falo ca cociñeira, vale? Fala ca cociñeira. Veña, vos ir tocando. Cando cante día,
María, temos un problema, María. Que pasa? Que veño da cantina. Queren quedar os terribles, queren quedar os jalos, queren quedar os faíscas, queren quedar todos. Que facemos? A cenar? Sí. Bueno, pois que cene. Daremosles a todos. Estás segura? Estou segura. Que somos moitos. Bueno, esperamos de ter para todos. Pero polo menos que canten a que toque, non? Eso sí. Día, e a cantar todos e a tocar todos, senón non quedas a cenar. Eso tamén é verdade. Ai, que boa pinta ten ese galo, María. plantei a verde cana, eu plantei a cana verde na ribeira de Moaña, na ribeira de Moaña, na ribeira de Moaña. Eu plantei a cana verde, eu plantei a verde cana, e chumballo Eduardo. Hola. Que llevo un cacho buscándote, que fas aquí? Que te vexo moi caviloso. Pois sí, estou caviloso porque estou pensando en moitas cousas. Estou pensando que tiña que tocar a gaita e ainda tiño sin afinar. É o día de noite bo, Eduardo, é día de cavilar. Sí, isto nada máis se fai unha vez no ano. Pero mira, están todos por aí cantando, bailando, mesturados, homes con mulleres, novos con vellos. Está o Piornedo que arde en festa e ti aquí cavilando. Pois sí, e tiño que ir aló a participar nesa festa. Quero tocar a gaita. Queres tocar a gaita? Quero tocar a gaita. Está preocupado porque lo vamos toda a noite e ainda non tocou a gaita. Queres tocar a gaita? Quero tocar a gaita. Estamos acabando o programa. Porque se pasa o Nadal sin tocar a gaita, pareceme que vai ser unha laguna moi grande na miña vida. Pois veña, ti vai afinar, porque non marchas daqui sin tocar a gaita. Vas a afinar? Sí. Pois veña, ti vai afinar. Vai afinar porque Eduardo quere tocar a gaita e ten razón. A última peza desta noite que na vai tocar Eduardo, porque estamos rematando. E foi maravilloso, pasámoslo bárbaro. Tivemos sol, tivemos chuvia, tivemos néboa, tivemos risas, tivemos baile, tivemos canto, pandeiras, gaitas, charangas, tivemos de todo, foi fantástico. Espero que vos o pasarades tan ben como a nós. E desde logo, de parte de todo o equipo, de todos os amigos da Lalá, que pasedes un Nadal fantástico e que esta sea a primeira noite boa, unha primeira noite boa de montaña, que sea a primeira dun montón de noiteboas maravillosas. Quedámonos ca música de Eduardo. Moitas gracias por estar aí.